Dos Corpos Invisibles resaltaría, sobre todo, a capacidade que demostra a autora para recrear unha época, un ambiente e, sobre todo, como é capaz de deseñar uns personaxes moi redondos. Ademais, como docente, tamén lle vexo moitísimas posibilidades para traballar cuestións de intertextualidade, de xogos, ás veces, que nos leven os clásicos que moita xente nova non ten lidos, neste caso, unha obra emblemática da cultura universal como é o Frankenstein, non? E incluso facer unha relectura de moitas autoras da época victoriana que temos encaixadas ou temos un pouco situadas, pero como nunha especie de néboa, non claramente, e o que ofrece a obra, eu creo que é posicionarnos nun momento histórico e nunha visión moi concreta, que ademais ten a capacidade de facernos reflexionar sobre a propia realidade na que vivimos actualmente, porque a escravitude non é unha cousa do pasado, e só temos que mirar ás veces para a roupa que levamos en riba. E creo que iso nunha novela para o público xuvenil é tamén un elemento moi importante, a capacidade de pensarte no mundo no que vives, cando a viaxe que fas ao pasado realmente te trae ao presente, pero cunha visión moi crítica. Abriches unha porta de par en par, unha porta que ninguén pode pechar.